Xove segue con paso firme ao seu inicio de temporada. Desta volta amosou a súa superioridade frente a un Areas que viaxaba Begondo con baixas na súa liña defensiva. Valía todos de Devesa non conseguían achegarse á porta rival con demasiado acerto. Dani Iglesias e Cañí eran os homes máis activos do equipo deportivista, pero foi Sividé quen aproveitou o rexeitamento dunha falta para poñer o 1-0 no marcador. Un gol precedido por ese lanzamento de Cañí que se vai á escuadra. Era o minuto 17 da primeira metade. No segundo tempo o partido mantivo o mesmo guión, o Fabril tiño balón, xogaba en profundidade, entre que o Cultural Areas intentaba aproveitar os erros locais, pero con problemas para sair á contra. No minuto 78, Dani Iglesias se deseaba prácticamente o encontro, logo desta xogada de ataque que inicia Ángel, en a que Óscar, nun gran pase, lle serve o gol ao nove branquiazul. Estou moi contento con esta. Entre finais do encontro, ainda houve tempo para a polémica con esta xogada na área local e que o colexiado sinala como penalti. Unha pena máxima que David non falla poñendo o 2-1 no marcador, pero xa non había tempo para máis. Teníamos que haber dominado mucho más el partido y generar sobre todo ocasiones de gol más claras, ¿no? Es decir, el equipo tiene intención, intenta, pero no hay una fluidez. Hemos competido hasta el final, hemos puesto pues difícil las cosas a un equipo que va a estar luchando en otra liga, la nuestra, que va a estar luchando por meterse en la fase de ascenso, incluso por el campeonato, y por un equipo que es un...